do partido que se complicou moito coa expulsión de Kingsley. Sí, a ver, creo que ao final condiciona pois moito o partido, creo que non seguimos mal o partido, bueno, a partir de aí creo que sí que é verdade que non soubemos ler ben as situacións que ao final eles pois tiñan moito tempo para golpeaban a espalda e facíanos moito dano nestas situacións. Bueno, a partir de aí ese gol que chega, pensa que empatamos, pois volvemos a cometer os mismos erros, bueno, ao final pois na segunda parte xa con un menos, pois bueno, ao final intenta sair un pouco como o día do Langreo con esa intención de meterte no partido, pero bueno, unha chegada tuvemos con menos, bueno, ao final pois con 3, pois cando queres facer os cambios chega un 4, ao final non hai moito máis que facer, que bueno, por sorte vas vendo que os resultados dos outros partidos van acompañando, bueno, pois que pase o partido antes posible e olvidarnos desto canto podamos. Ao final, a pesar desta valoración, o Bergan vai seguir un ano máis, un curso máis na segunda federación, eso supoño que moita ledicia para o club. Un ano, non sei como valoras, que pintaba ben ao principio, pintou regular ou mal na metade, pintaba moi ben, e agora, bueno, non sei que sensación diz. Bueno, pois a verdade é que, bueno, por unha parte, pero bueno, despois do de hoxe, non polo de hoxe como tal, ao final, bueno, pois quedas un pouco xa moi lonxe do de arriba, pero sí que é verdade que tivemos un momento que parece que podíamos pelexar por algo máis, pero bueno, é certo que nos últimos partidos pois non hemos sumado puntos, co cal, pois evidente que non estábamos capacitados a día de hoxe para ter esa xeira mantida no tempo, pero bueno, creo que ao final o obxectivo a día 1 é o que se pon, logo, pois, evidentemente, a temporada pode facer que te ilusiones con ese obxectivo, e creo que aquí o día ou en Santiago que dixen que se non conseguíamos pois estar máis arriba, que non podíamos, que non podía ser isto que fixera dano ou non conseguilo, entón, bueno, creo que non debe facer dano, sí que é verdade que, bueno, o de hoxe, pois, bueno, empaña un pouco a temporada, porque, bueno, creo que o peor partido con moita diferencia. Bueno, podese arranxar nesa última xornada onde tedes que viaxar a Cantabria, supoño que para queredes, ainda que está todo feito, queredes deixar vos sobre todo. Sí, seguro, sobre todo porque non é o mesmo, non me canso de dicilo, o sea, non xa o Pleirón ni Copa del Rei, pero bueno, é o mesmo quedar noveno, décimo, que 14º, e ao final, bueno, pois nos últimos 5 ou 6 partidos non volver a gañar, parece que somos un equipo de xeira boa, xeira mala, que non temos un término medio, e bueno, sobre todo porque, repito, non creo que non é xusto para ninguén, para o club, para nós, para o corpo técnico, para os xogadores, pois bueno, ao final acabar con esa mala sensación, ou sea, aquí parece que estábamos salvados e parece que morreu alguén, entón, bueno, creo que polo menos pues, se vai acabar a temporada, que acabe da mellor maneira posible, sobre todo con mellor ambiente posible, despois de conseguir un obxectivo, pues, bueno, tempo antes de que acabara a temporada. Perfecto. Vale.